Un CIN, como o propio nome dice, é o Centro de Información ás Mulleres. Nos ocupámonos de promover a igualdade de oportunidades entre mulleres e homes e abordar e intervir en todos os procesos de violencia de xénero e as súas manifestacións. A pandemia que empezou no ano 2020 sí que tuvo unhas repercusións importantes na vida de moitísimas mulleres que viron como as súas problemáticas se veían doblemente afectadas por estar moitas veces encerradas co seu agresor e pasar moitísimo máis tempo con eles. Eso tivo consecuencias si a posteriori, cando todo se asentou un pouquiño, sí que vimos esas consecuencias en esas mulleres e tuvimos moitas máis intervencións, supoño que como en todos os CIMs. A violencia de xénero creo que somos testemunhas de que se vai transformando e tamén se vai adaptando a todos os avances tecnolóxicos que temos hoxe en día e todo o avance que temos na nosa sociedade. A única forma, creo, que hai de loitar contra a violencia de xénero é educación e igualdade. Sinto-me moi orgulloso do traballo que estamos desenrolando desde estes últimos anos que eu son concelleiro de Servicios Sociais. Non quero olvidarme tampouco da persoa que estuvo antes que min neste cargo, que tamén fixo moito pola igualdade, polo CIN de Sanxenxo, que foi Silvia Freire. Non quero olvidarme dela, porque é verdade que deixou un camiño bastante ben preparado para que, unha vez que cheguei eu, poder continuar. La verdad que me siento muy bien, estoy muy contenta de poder trabajar en donde estoy trabajando, de cara al público y bueno, poniendo un poquito mi granito de arena en todo lo que pueda, tanto para lo que es el CIM pues como para servicios sociales. Lo que nosotros demandamos es una mayor participación de las administraciones a nivel económico, porque toda ayuda económica es insuficiente. Hay que gestionar muchas cosas, hay que mover muchos aspectos de la sociedad para llegar a ellos. Desde el punto de vista de los ciudadanos necesitamos una mayor participación de la ciudadanía. Se preparan actividades, movilizamos muchas cosas, pero nos falta muchas veces la participación. Nosotros nos esforzamos muchísimo, nos gusta que la gente participe porque es la forma de llegar a todos. Luego trabajar mucho en las campañas de sensibilización, con los niños, con los coles. Tenemos que reconocer que tenemos mucha respuesta por parte de los colegios, pero que tenemos que seguir aí, que cada vez sea más amplio e mejor, claro. O FEMUPO, pois, eu creo que vai ser un dos moitos premios que vamos a levar porque vamos a seguir loitando pola igualdade en Sanxenxo, eso está claro, polo menos mentre eu sea concelleiro.